Rapaces como estes que desfrutaron do torneo de fútbol base de Antas poderán participar nunha nova edición do CDLU Camp, o campus organizado polo Club Deportivo Lugo, no que participarán 130 mozos repartidos en 6 quendas. El fútbol será protagonista de las sesiones, trabajaremos de acuerdo a la metodología que ya se está desarrollando en las categorías inferiores del club. Pero además creemos que es muy importante pues utilizar el deporte como forma de transmitir determinados valores a la juventud. A cita, que na anterior edición xa contou con quendas en Burela e Chantada, suma este ano un campus en Sarria e outro en Maniños, no concello de Fene. Uno de los objetivos máximos que tenemos dentro de la CDLU Camp, que es como se llama el evento, es acercar a todos los niños que quieran ser partícipes del Club Deportivo Lugo de la provincia. Por tanto, hay previstos que durante las semanas que se desarrollen los mismos estén en diferentes puntos de la provincia. A Deputación de Lugo apoia un ano máis esta cita que inculca valores nos máis pequenos. Tamén hai outra das cousas que creo que de salientar dentro da institución provincial é o feito que tuveran esa capacidade para deslocalizar o campus de verán, é dicir, que non só se centre na cidade de Lugo, sino que tamén, neste caso, decidiran apostar por outras sedes. O deputado provincial aproveitou a presentación para dar os parabéns ao club lucense. Cobra máis importancia, se cabe, con estes triunfos, a capacidade que deben de ter os clubes e as institucións de inculcar os valores na súa suficiente medida. O prazo de inscripción ábrese o próximo luns 7 de maio e para máis información pódese consultar a páxina web do CDLU Camp.